Ribeira volverá a tinguirse de verde, a cor da esperanza, este vindeiro sábado 16 de maio, coa celebración da quinta edición da andaina da Xunta Local da Asociación Española contra o Cancro. A actividade arrancará ás 6 da tarde dende a Praza do Concello para realizar posteriormente un percorrido duns 5 km de longitude, sinxelo e accesible, ata Insuela, polo Paseo Marítimo de Coroso. Iremos hacia Coroso por comprobar que unha ruta totalmente adaptada, pode participar calquera persoa, este en silla de rodas ou teña algún tipo de problema de mobilidade, porque é un itinerario totalmente adaptado. O remate da andaina farase a habitual homenaxe, este ano á Asociación de Veciños de Carreira. Este ano vamos a agradecer especialmente e queremos homenaxear a Asociación de Veciños de Carreira. Entendemos que son a entidade referencial, ou unha delas, polo menos, no noso concello, en canto a andainas e saídas ao exterior, pois se refire. Eles, desde o primeiro ano que decidimos salir á rúa con unha andaina, pois solicitamos a súa colaboración en estas 5 edicións, pois sempre contamos con eles, que para nós pois tamén é un apoio moi grande. Dende o Concello que colabora coa iniciativa fan tamén un chamamento a participar na proba, ben de forma presencial ou ben a través do dorsal cero, xa que todo o recadado será destinado á investigación contra a enfermidade. Hoy presentamos esta andaina que ya se ha consolidado en Ribeira como uno de esos eventos que reflejan lo mejor de nuestra ciudad, como tantos eventos que organiza la Asociación contra el Cáncer, que ya son todos emblemáticos. Y representan esta Ribeira, como decía yo el domingo, esta Ribeira con corazón, que se escribe con corazón, ¿no? Esta Ribeira solidaria, ¿no? Una Ribeira de solidaridad, como he dicho, de compromiso colectivo y de capacidad para unirnos por esta causa que nos toca a todos muy de cerca. As persoas interesadas en participar na andaina poderán inscribirse na propia sede da entidade na Rúa Estatuto ou o mesmo día da proba, xa que durante toda a xornada se organizarán actividades paralelas, con mesas informativas e venda de merchandising, e se realizarán tamén varias exhibicións, unha de Kempo do Ximnasio Cardalda e outra de Zumba, a cargo do colectivo Mi Marte.